hai auga correndo pola parede. Sí, desde lá arriba, todo isto por aquí. A miña nai tuvo que tirar casi todas a súa roupa, quedou con 3 chaquetas, 2 pantalóns. A miña nai levou peor, sinceramente. A ver, que non é que o leveu moi ben, pero non o solo expresar moito. Pero... Nos que podemos falar un pouquiño con ela, veselle moi afectada, moi... Sí. Pois sí, que digo? Alejandro, vos non tedes esperanza de que o voso caseiro vos dé unha solución, non? Non, sinceramente non. Porque se non 2 anos e medio non a deu, dudo moito que ahora faga. E que o que vos pedides, o que vos gustaría que pasase? Unha vivenda digna, o cal non estamos pedindo nada pois regalados, senón que nos podamos pagalo e xa está, que nos acepten cos animaliños e xa está, nada máis. E non ter que convivir con isto, que creo que sería mellor estar vivindo na calle, e discúlpenme, que estar convivindo con tache chorreando a agua da paré e con estas humidades. Bueno, de humidades tamén sabe ben Esperanza, veciña da Coruña, porque leva 15 anos con filtracións polas paredes da súa casa e polo teito da súa casa. Filtracións que lle veñen dunha terraza que ten xusto en riba. Falamos de 15 anos, Esperanza está completamente desesperada e mesmo tivo que forrar todo o teito e malas paredes con plásticos para que non lle chova en riba da cabeza. Evita que lle chova, pero que non pode evitar son as enfermidades que lle acarrea tanta humidade, claro. Bueno, 8:38, hemos en directo ata esa casa da Coruña de Esperanza. Paula Señarís, porque ela ten, ademais de moitísima ansiedade, por exemplo, non poden nin ver os seus netos, non se poden quedar a dormir aí porque é imposible para 2 nenos. É moi complicado porque, compañeiros, isto non son humidades, é como dicides, é que a veces chove dentro dos cuartos. Mirade como está forrado todo isto con plásticos. Se lle facemos así os plásticos, podemos apreciar a auga aí acumulada. Esperanza, é unha situación límite para vos. Moito. E ti falas desa desesperación porque ti non podes ater aquí na túa casa os teus netos. Efectivamente. E que é moita emoción contida porque falamos de moitos anos nunha situación pois moi frustrante e moi complicada. Sí. Chegar a este límite de que non se fan caso. Tú estás pagando un seguro, concretamente o seguro de Santa Lucía, e desde o ano 2023 foi a vez que fomos ali. Abreuse un parte, despois foise a xuicio e saleu a sentencia a favor noso. A administración BV, que é a que leva a comunidade, non se sabe, non se contempla. É que estamos a falar de que vos dan a razón no xulgado, isto ten que arranxarse, a quen ten que facerse cargo, pero de momento vos vivides na incertidume porque ninguén se fai cargo. Repetimos, dunha situación límite. Tedes esta habitación que era onde dormían os teus netos, que aquí non pode quedar ninguén. Inservible total. A última o que me dixeron do Departamento de Siniestros de Santa Lucía, porque eu lles dicía que viñera un perito por aquí, porque non ten nada que ver como estaba no 2023 a como está. E me dixo, nos imaginamos perfectamente que sempre va a más e non pode ir un perito cada vez que va a más. Pois, Esperanza, isto é, se alguén non o ve, casi inimaginable. Pois, eu penso que sí, que non, se non se ve, non se cree. Falamos de que hai 2 cuartos no teu fogar, na túa casa, que non se poden empregar. Non. Que tivestes que ter incluso a luz apagada, a luz cortada. Sí, claro, porque está chegando, está aí prácticamente nos alambres. Esperanza, como estás a sobrelevar esta situación? Estou enfermando. Compañeros, que é unha situación, nós estamos aquí, o cheiro de humidade, ver como a auga se acumula nestes plásticos. Sí, ás 4 da mañá, a veces, pois estamos sacando a auga do plástico para ese cubo, a calquera hora do día, da noite. Falamos de unha situación que aparte entendo que hai carraxe, porque ninguén vos dá conta disso. Claro. E así levades, pois, anos, e agora con estes temporais entendo que peor. Horrible. Sempre.
que non sales da casa porque tes medo cando volvas como vas a encontrar. Falamos de que afecta o vosso estado de ánimo, pero a túa saúde física tamén. Moito. E agora mesmo levo máis de un mes con cervicales e os vértigos. Os vértigos. Uns vértigos tremendos. Esperanza, agardamos, por favor, que alguén colla man disto, porque isto é a desesperación dunha muller que non pode ter os seus netos na súa casa e que está mal vivindo na súa casa por unha situación a que ninguén lle pon freo. Moitísimas grazas e agardamos de verdade que lle poñan remedio antes posible porque isto afecta, como decimos, a túa saúde. Moitísimas grazas, Esperanza. Gracias. Bueno, pedimos vos desculpas por esa pequena falla de cobertura, pero queríamos coitar a Esperanza a pesar de todo. Queríamos ver esa imaxe tremenda da súa vivenda e, polo tanto, aguantamos ao máximo esa conexión porque é importante escoitar a Esperanza. Leva 15 anos, 15 anos por unha cousa que non ten absolutamente nada que ver, unhas obras no piso de arriba, sufrindo esta situación. Así que queríamos recoller todo o seu mensaxe, porque que mínimo, que mínimo. E a esta hora, dicíanos Esperanza, por suposto, xa lle está afectando a saúde, tanta humidade. Así que falamos con un neumólogo cando son as 8:42, Hugo Gómez.